mundo atraviesa una profunda crisis espiritual y cultural que se manifiesta en múltiples formas de violencia, polarización y desconfianza recíproca. La pluralidad política no debería degenerar en descalificación permanente del adversario. Que tal? Moi boas tardes. Longuísima esa ovación no Congreso, 7 minutos pro histórico discurso de León XIV, o primeiro dun Papa nas Cortes Xerais. A deputados e senadores fixolles un repaso por todos os temas que están na axenda mundial. Criticou a polarización, pediu recoñecer a vida dende a concepción e defendeu o diálogo fronte ao rearmamento para resolver conflitos. León XIV abordou o problema migratorio, a importancia da familia e o reto de defender a dignidade da persoa humana dentro do universo digital. Foi, en definitiva, un discurso para a historia dirixido claramente aos legisladores no que León XIV lles recordou que deben buscar o ben común e evitar a polarización. Baixo o paraugas da paz, o xefe de Estado do Vaticano puxos fronte a fronte ante a responsabilidade que teñen, porque toda decisión toca ás persoas, Marcos, de carne e oso. Que tal, Marta? Discurso, como dis, unha profunda carga intelectual. León XIV valeuse de humanismo cristián para reivindicar a dignidade da persoa, o dereito á vida, a cultura do encontro fronte ao descarte, o diálogo fronte á polarización e a acollida ao inmigrante a través da mirada cristiá. Tamén desexou que España nunca perda a memoria das súas raíces e a audacia de mirar cara ao futuro. O Papa falou con claridade defendendo os principios esenciais do humanismo cristián. Escoitando estaban todos os partidos, salvo os representantes de Podemos e do Bloque Nacionalista Galegos, únicos ausentes. E ao saír do Congreso, o Papa saltou o protocolo da visita que viña seguindo escrupulosamente. Ia subir ao coche oficial, pero decidiu achegarse para saudar un grupo de persoas que agardaban por el no exterior do Congreso dos Deputados. O Papa segue a súa axenda, mañá xa vai ser en Barcelona e Galicia segue traballando para recibir o Pontífice en Ano Santo. Os contactos e as xestións, eu agardo que frutifiquen, sería unha magnífica nova que o Papa estivera en Santiago o ano que ven, ano Xacobeo. Non é sinxelo, facendo unha viaxe tan longa como está facendo España, pero, dende logo, eu non renuncio. No día en que o Papa alza a voz pola paz, por tender pontes ao diálogo, intensifícase a guerra entre Irán e Israel. Estas imaxes son israelíes observando os restos dun mísil iraniano lanzado contra o seu territorio. Esta escalada de ataques debilita a tregua pactada con Estados Unidos. E no día tamén en que o Papa alza a voz pola paz por tender esas pontes intensificábase a guerra, aquí en Vilanova de Arousa detiveron 2 homes por tentar matar a outro a tiros. Dispararon ata 3 veces cando ía no coche cun amigo dende outro vehículo. Investigan se o tiroteo se debeu a algunha disputa previa. Toneladas e toneladas de comida acaban cada ano no lixo en Galicia e o goberno quérelles por freo. Quere acabar con esa estatística e comeza a elaborar unha estrategia de loita contra o desperdicio alimentario. Máis de 600.000 entradas vendidas en 12 concertos son os números da xira de Bad Bunny en España. Só en Madrid o impacto económico do artista portorriqueño será de máis de 200 millóns. Por esas cifras e pola música xa se fala do fenómeno Bad Bunny. E o baloncesto galego está de parabéns. Leima, Obradoiro e Breogán van xogar a próxima temporada na Liga ACB. O Leima Coruña volve a esa liga. O Club Laranxa celebrou deste xeito a consecución do ascenso tras gañar a Final Four celebrada no Coliseum. Final tensa con desenlace feliz. Temos unha tarde gris con algo de chuvia na Coruña e en Lugo e coas temperaturas máximas baixando.
León XIV colocou a vida, a paz e a dignidade da persoa humana no centro do seu discurso nas Cortes, nunha sesión conxunta entre deputados e senadores. Rexeitou o aborto e a eutanasia, fixo un chamamento ao diálogo fronte á descualificación permanente do adversario e apelou a responder con dignidade ao problema migratorio. Marcos Sueiro. Marta, o vigor intelectual do Papa reflectiuse dun discurso sólido e con mensaxes fiados e xustificados que lle permitiron subliñar as liñas definitorias do seu pontificado aquí nas Cortes. León XIV defendeu sen complexos a dignidade da persoa dende a súa concepción ata a morte natural para sortear, dixo, a cultura do descarte. Coa mesma intensidade defendeu a acollida dos inmigrantes de forma fraterna para converter as fronteiras nunha oportunidade e recordou que os pobres tamén son comunidade. León XIV, o Papa, tamén xefe de Estado, instou a todos a evitar a polarización, as mensaxes baleiras e destacou que a discrepancia non conleva humillación. León XIV abordou no seu discurso cuestións de actualidade e pediu por fin a inestable situación internacional. La paz exige valentía diplomática. Diplomacia e non máis armas, dio o pontífice. Preocupa que en diversos lugares del mundo y también en Europa vuelva a presentarse el rearme como respuesta casi inevitable. Palabras tamén pros inmigrantes. O Papa pediu para eles vías seguras e legais, unha acollida respectuosa e integración, sendo consciente de que un país só non é capaz de facer fronte a este drama. Indispensable una respuesta coordinada, solidaria y eficaz, capaz de garantizar protección, acogida y oportunidades reales de integración a quienes emigran. Defensa da paz, dos migrantes, pero tamén críticas ao aborto e a eutanasia. Puede llamarse plenamente justa una comunidad que deje en la sombra al niño aún no nacido, al anciano, al enfermo, a quien sufre en silencio o a quien depende enteramente del cuidado de los demás. Toda vida humana debe ser reconocida y custodiada desde su concepción hasta su ocaso natural. E asegura que a dignidade das persoas non pode quedar subordinada ao vaivén das maiorías parlamentarias. Hoxe é un día histórico e a primeira vez que o xefe de Estado do Vaticano pronuncia un discurso nas Cortes españolas, moi fragmentadas. Foi nun pleno conxunto cos deputados e os senadores escoitando en que os animou a evitar a descualificación permanente. É a primeira vez que un papa entra no Congreso de España e faino xusto nun momento de máxima crispación política, cunha Cámara moi fragmentada e a legislatura atravesando unha crise profunda. León XIV pediulles aos legisladores altura de miras e unha renovación moral. La pluralidad política no debería degenerar en descalificación permanente del adversario. La firmeza no exige desprecio. La discrepancia no conlleva humillación. Ante deputados e senadores defendeu a familia como piar da sociedade. La familia será siempre la primera escuela de humanidad. E na outra escola, na formal, os pais, di o Papa, teñen moito que dicir. El derecho primario e inalienable de los padres a elegir el tipo de educación y de formación que reciben sus hijos. No seu discurso houbo tamén numerosas referencias ao acervo español, a Escola de Salamanca, Cervantes, Santa Teresa e Unamuno. Que España continúe siendo tierra de encuentro. Foi un discurso de media hora que queda xa para a historia do país. Tras o discurso, ovación de máis de 7 minutos ao pontífice, case todos os deputados e senadores se puxeron en pé para aplaudidlo. As ausencias máis destacadas foron, Marcos, BNG e Podemos. Si foi unha ovación continuada, Marta, e casi unánime, como dis. As Cortes Xerais responderon ao discurso do Papa cun aplauso incesante que se prolongou 7 minutos. Na sesión plenaria estaban presentes case todos e case todos sentíronse interpelados polas palabras do pontífice. As cámaras españolas volcáronse para recibir o Santo Padre, que recibiu agasallos de cortesía, por certo. A gran parte dos líderes políticos valoraron de xeito entusiasta con matices o discurso.
Faltou o BNG ao que te referías, que non asistiu á sesión plenaria, e tampouco Podemos. Non é frecuente que cando a Cámara recibe un xefe de Estado se produzan estas ausencias, aínda que sexan grupos moi minoritarios neste hemiciclo no Congreso. En todo caso, a sensación da gran maioría é que participaron nunha xornada histórica. Chegou nun coche blindado, saudou ás autoridades e escoitou os signos de España e do Vaticano interpretados pola Garda de Honra da Policía Nacional. No saúdo ás autoridades, esta imaxe por riba de todo. A voceira de Junts, Miriam Nogueras, retivo durante 19 segundos. Con ninguén máis se parou tanto. Pediulle en inglés que pronuncie unhas palabras en catalán durante a súa visita a Barcelona. Considerem un meravellós acte de respecte i d'amor. As palabras coas que asinou no libro de honra traías ben pensadas e escritas nunha pequena chuleta. No salón de plenos agardábao un auditorio de 700 persoas. Estaban todos os deputados agás os de Podemos e do BNG. Este discurso nunca se tenía que haber producido. Tamén había expresidentes, pero ausentáronse Felipe González e Rodríguez Zapatero. O Papa agradeceu a invitación. Neste histórico Palacio del Congreso de los Diputados, E conseguiu o que parecía imposible, contentar a Esquerra, o PP e o Goberno ao mesmo tempo. Hay que dar la bienvenida a este tipo de discursos. Creo que es muy importante hoy el discurso que ha dado el Papa, que además es histórico. Creo que este discurso va a formar parte durante mucho tiempo de la historia del Congreso de los Diputados. Media hora despois, referencia ao apóstolo para poñer o punto e final. por la huella apostólica de Santiago y por la presencia maternal de la Virgen del Pilar, A ovación prolongouse 7 minutos. Despedida histórica para un momento histórico. A xornada do xefe de Estado do Vaticano comezou cunha recepción ao presidente do Goberno que se trasladou ata a Anunciatura Apostólica. Foi o segundo encontro que tiveron en 2 semanas e foron 20 minutos de conversa na que abordaron a cooperación internacional, a axenda social ou o problema migratorio. Pedro Sánchez obsequiouno cun bonsai dun olivo español de 13 anos como símbolo de paz e diálogo. Outra das imaxes do día, a do Papa rompendo o protocolo tras o seu discurso no Congreso para darlle la man ás persoas que agardaban por el nos exteriores das Cortes. León XIV ia subir no coche oficial, pero antes decidiu saudar ese grupo de cidadáns. É a primeira vez dende a súa chegada a Madrid en que León XIV sae do guión que ata entón respectara escrupulosamente en todos os actos. Sabela. Marta, efectivamente, a primeira vez que o Papa León XIV improvisaba, digamos, na súa axenda de traballo nesta viaxe apostólica que está facendo a España estes días a Madrid, pero é que hoxe xa rompeu o protocolo en 2 ocasións. A última, despois da súa reunión na conferencia episcopal, os fiéis que estaban no exterior do edificio pedíanlle a bendición. Bueno, pois León XIV achegouse ata eles, estivo uns minutos departindo con eles tamén nese momento, pero o primeiro momento foi aquí, víamolo no Congreso dos Deputados, despois desa súa intervención no pleno saía a pé por esta porta, non collía o coche que o esperaba no interior do patio, chegábase ata aquí, ata onde nos estamos. Aquí había sobre todo xornalistas e traballadores do Congreso, con eles estivo falando moi animosamente, víamolo tamén nunha actitude, digamos, moi cordial e moi tranquila. Ese encontro durou aproximadamente un minuto e medio. Coa interpretación da marcha pontificia e do himno de España por parte da Banda de Música da Policía Nacional, comezaba a visita de León XIV ao Congreso. Con el, en todo momento, a presidenta da Cámara Baixa, Francina Armengol, que locía por primeira vez a medalla de ouro do Congreso. Tras saudar a todos os voceiros parlamentarios, o Papa foi agasallado con 2 incunables por parte das Cortes Xerais. Despois asinou no libro de honra xunto a este desexo, que os dereitos de todos estean sempre no exercicio da actividade legislativa. Traía o texto anotado nun papel e tomouse o seu tempo para copialo correctamente.
A súa entrada ao hemiciclo, o Papa foi recibido cunha ovación que durou 1 minuto e 5 segundos. Tras o seu discurso, que rozou a media hora exacta, os aplausos ao pontífice prolongáronse por espazo doutros 7 minutos. Tras a visita ao Congreso, o Papa reuniuse cos bispos españois os que lles pediu escoita, verdade e xustiza para as vítimas de abusos por parte da Igrexa. No seu discurso, León XIV apostou por construir unha nova realidade a través do diálogo. Na súa xuntanza cos bispos españois, o Papa cualificou de praga os abusos dentro da Igrexa. Pediu escoita sincera e camiños reais de curación para as vítimas. Ante esta plaga, la comunidad eclesial está llamada a responder con la escucha, la verdad, la justicia, la reparación y un compromiso cada vez más decidido en la prevención y la cultura del cuidado. Esta mesma tarde, León XIV ten programada unha xuntanza coas vítimas de abusos. Tamén abordou os desafíos nun mundo secularizado. Muchos hombres y mujeres de nuestro tiempo no rechazan simplemente a Dios. Muchas veces llevan en el corazón una sed profunda de sentido, de verdad, de pertenencia, de esperanza, incluso cuando no saben darle un nombre. A visita coincide coa celebración dos 60 anos da Conferencia Episcopal Española, onde o Papa tamén apostou por darlle a mellor formación posible aos seminaristas. E Alfonso Rueda destaca o poder de convocatoria do Papa, asegura que van seguir traballando para conseguir Gloria que estea en Galicia o próximo ano, coincidindo co Xacobeo. Si, Marta, efectivamente, o presidente da Xunta avanzou que continúan facendo esas xestións da man das autoridades eclesiásticas. Alfonso Rueda recoñece que é un trámite complicado, xa que transcorrirían moi poucos meses entre a actual visita do pontífice a España e o ano xacobeo aquí en Galicia. Con todo, Rueda non renuncia a que iso sexa posible e di que sería unha noticia moi boa para Galicia. Sería unha magnífica nova que o Papa estivera en Santiago o ano que ven, ano Xacobeo. Non é sinxelo, facendo unha viaxe tan longa como está facendo España, pero, dende logo, eu non renuncio e traballaremos da man, por suposto, as autoridades da Iglesia, autoridades eclesiásticas, para que isto sexa posible. Dende logo, por intentarlo, non vai ser. O xuíz Santiago Pedraz cita como testemunha a presidenta do PSOE, Cristina Narbona, pro próximo 10 de xullo. Fai unha petición da Fiscalía Anticorrupción tras saberse que se reuniu con Leire Díez, a exmilitante socialista que está no centro da trama que investiga se interfería en causas xudiciais que afectasen o goberno. O Partido Popular pide ao xuíz da Audiencia Nacional que investiga o caso Plus Ultra que impute as fillas de José Luis Rodríguez Zapatero. Hoxe soubemos tamén, segundo un xornal, El Confidencial, que as xoias que o expresidente Zapatero gardaba nunha caixa forte poden ter un valor d'1 millón de euros. O Partido Popular entende que a empresa da que son administradoras as fillas de Rodríguez Zapatero recibiu cartos da trama como parte do acordo do expresidente do goberno e o empresario Julio Martínez. Os populares piden tamén a citación como investigados de José Luis Ábalos e Coldo García. Lo que aspiramos es a que se conozca toda la verdad y que todas aquellas personas que hayan podido cometer algún tipo de delito den cuenta ante la justicia. Faltaría más. Nadie está y nadie va a estar libre de dar cuenta ante la justicia. Unha petición que fai o Partido Popular o mesmo día que El Confidencial publica que as xoias que gardaba Rodríguez Zapatero poden ter un valor d'1 millón de euros. Superaría ampliamente a estimación entre 30 e 50.000 euros realizada polo círculo do expresidente. Os expertos, sinala este xornal, identifican diamantes, rubis e esmeraldas. Absolutamente toda a colaboración coa xustiza nesta fase de instrucción indiciaria e esperemos tamén a declaración de José Luis Rodríguez Zapatero que vai a ser nas vindeiras datas. Respeto, por tanto, a presunción de inocencia e respeto o traballo e colaboración absoluta coa Administración de Xustiza. Unha declaración de Rodríguez Zapatero que se producirá a vindeira semana na Audiencia Nacional. O expresidente do goberno está imputado no caso Plus Ultra polos delitos de organización criminal, tráfico de influencias e falsidade documental. E o que entra na recta final é o xuízo contra o irmán do presidente do goberno faino tralo endurecemento das penas que reclaman a maior parte das acusacións. David Sánchez enfrontase ata 6 anos de cadea. David Sánchez chegaba á Audiencia Provincial disposto a volver declarar as preguntas do seu abogado. 6 das 7 acusacións elevaron as peticións de condena pro irmán do presidente do goberno.
está generando una situación de indefensión porque a este señor se le ha conducido a no poder dar explicación acerca de unos hechos sobre los que se le pide una pena privativa de libertad nueva con la que no contábamos hace 20 días. Unha estrategia da defensa que rexeitou o tribunal. No ha lugar a proponer la prueba porque no ha habido modificación de los hechos, que por otro lado no podría haber modificación de los hechos. As acusacións consideran probados nos informes finais que a praza da Deputación Provincial foi creada para beneficiar o irmán do presidente. Cuando te crean una plaza por ser el hermano de quien eres y ni siquiera tienes la decencia de aparecer, me parece que con eso está dicho todo. E piden ata 6 anos de cadea por delitos de prevaricación e tráfico de influencias. La sentencia debe ser el clamor que ponga fin a la impunidad, enviando un mensaje rotundo a la sociedad extremeña y española de que el tráfico de influencias, el nepotismo, la prevaricación no tienen cabida en nuestra democracia. O xuizo continuará coas defensas de David Sánchez e o resto dos acusados e tamén coa Fiscalía que sostén que non hai probas para condenar o irmán de Pedro Sánchez. En outro caso, no que investiga o rescate da aeroliña Air Europa, o xuiz cita como investigado o vicepresidente da SEPI, a empresa pública que achegou os cartos do rescate. Bartolomé Lora está acusado de prevaricación administrativa. Investigan se foi arbitraria, inxusta e ilegal a decisión de poñer 475 millóns de euros para salvar a aeroliña. Os casos de corrupción parece que xa lle pasan factura ao Partido Socialista nas enquisas. O barómetro de 40 de B eleva ata case 5 puntos a vantaxe do Partido Popular sobre o Partido Socialista en canto a estimación de voto. Terían os populares un 32%, 27% os socialistas. Baixan Vox e Podemos e repunta algo Sumar. O resto de partidos e os votos en branco sumarían 14%. Non hai dato de estimación diferenciado do bloque nacionalista galego. Alfonso Fernández Mañueco afronta mañá o que será o seu terceiro debate de investidura. Cos 33 votos dos populares e tralo acordo o que chegou con Vox garante a súa reelección. Conseguirá 47 votos, 5 por riba da maioría absoluta. A fábrica de coches de SAIC en Ferrol vai abastecerse en Galicia da metade dos compoñentes que precise. Ese é o compromiso que chegou coa Xunta para instalarse na nosa comunidade. Isto quere dicir que vai ter que tirar de proveedores locais, os cales terán que incrementar seguramente a produción actual e, por suposto, que tamén vai ter que traer fábricas, como dicíamos, propias nesta zona onde se van implantar. E outro proxecto industrial importante, neste caso en Meirama, a antiga central térmica vaise converter nunha central hidroeléctrica reversible que xera enerxía bombeando auga almacenada. O proxecto vai crear ata 1000 empregos e ten xa luz verde para conectarse á rede eléctrica. El Ministerio de Transición Ecológica y Reto Demográfico avanza en el concurso de transición justa en Galicia, fundamentalmente para dar acceso a la red eléctrica a nuevos proyectos industriales. El acceso abre puerta a la industria del futuro en unas comarcas que lo merecen. O BNG di que o proxecto da mina de Touro é unha ameaza para o medio ambiente na ría de Arousa. Os nacionalistas rexeitan a decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia de darlle vía libre ao proxecto. Denegar definitivamente o proxecto de Altri, porque sabemos que o arquivo pode ser un stand-by que logo pode reactivarse por parte da Pasteira de Portugal, e tamén para decirlle alto e claro que non queremos unha mina en Touro que non só amenaza os veciños e veciñas de Touro, sino que as súas consecuencias poden deixarse sentir aquí, na propia illa de Arousa. Intensifícase a guerra entre Irán e Israel. Estes son israelíes observando restos dun misil iraniano que lanzaron contra o seu territorio. Non causou danos, pero sementa o medo entre a poboación. É unha escalada de ataques que debilita a tregua que pactou en abril cos Estados Unidos. Ademais, provocou a reacción do presidente Donald Trump, que exixe o cese inmediato dos ataques tanto a Irán como a Israel. Cada vez parece máis cercana esa ameaza das aeroliñas de encarecer os billetes. Hoxe en Luxemburgo, os ministros de Transporte da Unión están buscando posibles solucións para frear a escalada do prezo do combustible nos avións, María.
Sí, pero hoxe as compañías aéreas trasladan unha mensaxe de tranquilidade. Non prevén problemas de suministro de queroseno este verán. Así o explicou hoxe en Luxemburgo o ministro de Transportes Óscar Puente, que lembrou que España conta con varias refinerías, entre elas a da Coruña, capaces de producir o combustible que utilizan os avións. Por iso, o noso país non depende tanto dun posible bloqueo do Estreito de Hormuz, pero sí somos un dos grandes destinos turísticos de Europa. E o certo é que o impacto enerxético pode ser diferente nos países de orixe dos viaxeiros, e isto sí que pode repercutir no encarecemento dos prezos, que se pode agravar aínda máis ou non. Todo dependerán, din os ministros dende Luxemburgo, da evolución do conflito en Oriente Medio. Que en el verano no va a haber problema de suministro. En todo caso, sí hay un problema de precios que veremos a ver si se agrava o no en función de las circunstancias de la guerra, ¿no? Pero en este momento no hay señales de alarma activadas en el caso de España en relación con el transporte aéreo, porque las propias compañías nos lanzan un mensaje de tranquilidad. Pois un pouco máis caro, porque eu viaxo bastante, que vou a Luxemburgo, ten subido no último mes e medio, subiu bastante, sí. Canto máis ou menos subiu? 100 euros aproximadamente en total, a ida e volta. A guerra puxo algúns avións un pouco máis caros. Xa hai provedores de viaxes que están a aplicar recargas pola suba dos combustibles. Non pasa se se comprou só un billete, pero sí pode ser se se contratou un paquete. Os paquetes que inclúen o voo, o hotel e o seguro de viaxe, que xa tiñamos contratados, esos sí que están empezando a mandar un incremento de carburante de uns 70 euros por pasaxeiro. Outros sí garanten os prezos e as axencias de momento non notan un aumento xeralizado. Explican que as aerolíneas compran combustible con meses de antelación. Es cierto que se prevé que para las siguientes compras que tengan que hacer, pues el combustible sea más caro y irán repercutiéndolo en los precios, pero no son subidas generalmente tan grandes como todos pensamos. Pode ser algo moi puntual, pois, por exemplo, se facemos para o día de Galicia, o día 25 e volta ao 28, pois aquí os prezos son un poquinho máis caros. Preguntámosles polos prezos os que buscan voos baratos, como moitos dos que viaxan polo aeroporto do Porto. Yo ya lo cogí con bastante antelación, porque sabía que las fechas y tal, pero bueno, cada vez están más caros. Un pouco máis caras sí que sale. Sin embargo, viviendo en Estados Unidos, vemos que ahora ciertamente sí la gasolina está, por ejemplo, ya está bajando. Veremos como marchan as cousas nunhas semanas. Hoxe o petróleo volveu subir. E o núcleo máis poboado da Mariña, Viveiro, vai mellorar a súa conectividade coa nova variante que xa se licitou hoxe en Xoel. Sí, o objetivo, Marta, é mellorar a circulación neste punto da provincia de Lugo e tamén a seguridade viaria. De paso, dar resposta a unha reclama histórica de Viveiro, eliminar preto do 60% do tráfico diario que circula polo centro desta localidade. Esta actuación contempla un percorrido duns 10 kilómetros en dúas fases. A variante leste está previsto, de feito, que comece as súas obras nesta mesma legislatura e cun investimento próximo aos 37 millóns de euros. Hoxe licitouse este proxecto que tiña atado agora en fase de exposición pública o informe, o estudo informativo e tamén o medioambiental. O Concello de Viveiro xa anunciara que presentaría as súas alegacións, como tamén fixeron PSOE e BNG de xeito separado o non haber consenso entre os grupos municipais. O prezo da vivenda continúa subindo. En Galicia fixo por riba da media nacional un 13,5%. Ademais, o prezo da vivenda de segunda man tamén experimenta a maior suba en 19 anos. En Vilanova de Arousa detiveron 2 homes acusados de tentar matar outro. Dispararon ata 3 veces contra o seu vehículo cando ían nel en compañía dun amigo, Alejandro. Sí, Marta, eses 2 detidos serían 2 veciños de Vilagarcía de 62 e 33 anos que xa terían antecedentes e que agora están sendo investigados por un delito de tentativa de homicidio. Esas 2 persoas realizarían, como ti ben indicabas, ata 3 disparos, dos cales 2 deles poderon chegar a atravesar a carrocería do vehículo da víctima. Xa foron identificados, foron detidos e xa pasaron tamén a disposición xudicial. Por estes feitos quedaron en liberdade, pero iso sí cunha orde de afastamento da víctima. Víctima e presuntos atacantes
atacantes xa se coñecían dantes e xa poderían arrastrar vellas disputas. A noite foi tráxica na Coruña. O incendio nunha vivenda deixou unha vítima mortal, unha muller. Os servizos de emerxencias atoparon a xa sen vida cando chegaron. Foi un veciño que paseaba co campo la noite o que deu a voz de alarma ao ver sair fume polas ventás da vivenda. Llamé a la policía y, bueno, llamé al 112 porque vi humo salir. Movilizáronse sanitarios, policías local e nacional e 3 vehículos dos bombeiros da Coruña. Entraron pola ventá. Todo ese despliegue de bomberos desesperados queriendo abrir, entrar por la ventana, la policía, todo, me asusté, claro, porque claro, un humo negro era tremendo lo que estaba pasando. O máis tremendo estaba por descubrirse. No interior da vivenda, sentada no sofá que ardeu, atoparon a muller xa sen vida. No barrio non contaban con ela aquí, pensaban que no piso vivía o home só. A ela había meses que non había. Ella estaba dentro. Facía xa moitísimo tempo que non a víamos. E que tiña problemas de mobilidade, que nos pensamos que estarían, non sei, en unha residencia ou algo. O home non estaba na casa cando chegaron os servizos de emerxencias, pero xa está localizado. A policía investiga os feitos e de momento teñen todas as hipóteses abertas. Tentarán esclarecer tanto que causou o lume como a espera do que determine a autopsia as circunstancias do falecemento da muller. Foron momentos de pánico nunha escola de primaria en Filipinas durante o potente tremor que sacudiu o país de magnitude 7,8. Deixa un balance provisional duns 20 mortos, máis dun 100 de feridos. Exteriores non ten constancia de que haxa españois. As imaxes mostran a destrucción que deixou o sismo no sur das Filipinas, na illa de Mindanao, a segunda máis grande do país. Edificios que colapsaron. Algúns por completo, como este restaurante. Escenas de tensión e medo que se repetían, por exemplo, nas escolas afectadas, máis de 6.000, xa que o terremoto sorprendía en pleno horario lectivo. Despois do tremor principal, houbo máis dun 100 de réplicas, algunhas de importancia, con case un 7 de magnitude, e as autoridades activaron a alerta por tsunami. Berpotensi tsunami. Estiveron en alerta case 8 horas, pero xa foi desactivada. Agora os servizos de rescate están centrados en buscar desaparecidos e atender a máis dun 100 de feridos, e todo indica que aumentará o número de falecidos, que está na vintena segundo o último balance provisional. 300 euros pagaba a cada inmigrante para que o pasaran ilegalmente dende España a Francia. Calcúlase que con ese cruzamento de fronteiras unha rede criminal gañaba uns 300.000 euros. Alzo la mirada, alzo la mirada. Abríamos o telexornal Mediodía coa visita do Papa León XIV a España, unha visita cunha xenda intensa con milleiros de participantes e imaxes que xa quedan pro recordo. Marcos. Sí, Marta, a viaxe do Papa queda definida a parte das fotografías que reflicten unha grande mobilización popular polas frases tamén que deixou xa León XIV e que son recordadas xa tamén por case todos. Fíxense, o Papa planteulle retos concretos á mocidade. Instounos a ser chispa que provoque un cambio na construcción social. Os inmigrantes a recordarlles que os que viven aquí non son estranxeiros. Os católicos que convirtan a tradición nunha escola de fe para construir un mundo mellor. Os artistas a tecer redes e a todos a ser sal da terra e luz para o mundo. Aínda quedan días do Papa en España, mañá estará en Barcelona, pero xa ven que deixou moita pegada. Claridade e fondura nas mensaxes do Papa León XIV xa no primeiro día este sábado diante das autoridades que o recibiron. Sabe do ambiente de crispación social e política do noso país. Así como una reconciliación y una cooperación más profundas entre las distintas fuerzas de esta nación. Xa pola tarde, tamén en Madrid, 600.000 mozos compartiron co Papa unha vixilia de oración. Animounos a non ter medo e moito menos de responder a unha chamada vocacional. No tengáis miedo jamás de pensar en una vocación a la vida sacerdotal, a la vida religiosa o a otros servicios en la iglesia.
Este domingo, nos arredores da Praza de Cibeles, 1,5 millón de persoas acompañaron o Papa na misa do Corpus Christi. Reivindicou a fe como algo vivo. Que la religiosidad que desde hace siglos anima este país no sea un museo del pasado que visitar. Encontro coa sociedade civil e a cultura a última hora do domingo diante dun pabillón deportivo que o recibiu con aplausos interminables. Ali, León XIV recolleu un dos lemas de Xoán Paulo II. No temáis. Abrid de par en par las puertas a Cristo. Artistas, empresarios e sindicatos expresaron tamén as súas inquedanzas e testemuños diante do Papa. Viaxe do Papa León XIV a España. A Televisión de Galicia fará unha ampla cobertura especial da súa viaxe. O mércores 10, o Papa visita Barcelona e celebrará a Santa Misa na Basílica da Sagrada Familia, coa bendición e inauguración da Torre de Xesucristo. O xoves 11, o Papa León XIV visita as Illas Canarias e celebrará a Santa Misa no Estadio de Gran Canaria, na cidade das Palmas. O venres 12 será a derradeira xornada da visita do Papa a España e finalizará cunha retransmisión especial da Santa Misa que o Papa realizará no porto de Santa Cruz de Tenerife. O Papa visita España. Non perdas detalle na Televisión de Galicia con Marta Darriba, Marcos Sueiro e Alberto Varela. Hai unha guerra aberta nas Pontes á conta dunha terraza pegada á capela da Virxe do Carme. O conflito derivou nunha recollida de sinaturas para votar locura. Opinións divididas sobre a terraza en cuestión. Eu normal non vexo. Por qué? Pois non sei por qué, porque aí hai que ter un huequín alrededor da capilla ou se queren dar a volta, por exemplo, con unha procesión. Non vexo que é injusto que a terraza que moleste aí. A terraza non lle vexo gran problema. Que ocurre este descontento? Pois ten razón tamén, invaden un pouco a túa propiedade. A policía local abriu un expediente, pero quen leva a voz cantante da denuncia é o cura. É unha ocupación dun único hosteleiro dun espacio apropiado para el solo. É despois un elemento de feísmo, quero dicir, eu creo que unha terraza pegada á fachada dunha capela do século XVIII, para min é unha defesio. Esa defensa dos intereses da Igrexa volveronse na súa contra. En Chen.org hai unha petición para votar o cura que suma xa máis de 200 apoios. O que fan é xa saltar á persona, que sería a miña persona, non? Facéndome un daño grande, a min non tanto, pero sí a miña familia e a miña feligresía. O que se confirme que o Carme sairá en procesión ben sexa arredor da capela ou dándolle a volta á terraza. Galicia pide cambios na lei estatal de dependencia para axilizar o apoio aos doentes de ELA. A Xunta alerta de que das 200 persoas diagnosticadas con esa doenza en Galicia, só 20 teñen o grau máximo de dependencia por culpa das trabas burocráticas. Iso tamén dificulta que poidan acceder ás axudas autonómicas de 12.000 euros anuais que se aprobaron en 2023. En Portugal preocupa o aumento de bebés enfermos de sífilis. As autoridades sanitarias piden precaución nos comportamentos sexuais. Brais. Pois sí, Portugal non é o país europeo máis afectado por este problema, pero sí aumenta a vigilancia ante o crecemento de casos de sífilis conxénita que pon en grave risco a vida dos bebés. Pasou de 7 a 15 casos anuais en só 4 anos, unha cifra que parece baixa, pero que é moi superior ás taxas de referencia da Organización Mundial da Saúde e dá abondo para que as autoridades sanitarias portuguesas as cataloguen como algo sintomático dun problema de fondo no que tamén aumentan, por exemplo, os casos de gonorrea entre homes e mulleres en idade reproductiva. Isto reflicte unha mudanza nos hábitos como a menor uso do preservativo, despreocupación ante os síntomas ou tamén peor acceso á sanidade pública. Saben cantos alimentos e bebidas botamos ao lixo en España? Os estudos din que alrededor de 80 kilos por familia cada ano. Galicia toma medidas contra o desperdicio alimentario e os produtores serán os primeiros beneficiarios. O obxectivo é evitar esta imaxe, que os colectores de lixo acaben con alimentos que están en perfecto estado para comer, pero que os produtores non son quen de vender por excedentes ou porque non son perfectos para acabar nun expositor. A partir de agora poderá mercarse na web da Consellería do Medio Rural. Ser aproveitados, por exemplo, adquiridos polos comedores colectivos en Galicia, pola cidadanía, cando son defectos que
non impiden o seu consumo normal. É unha das primeiras medidas da estrategia galega contra o desperdicio alimentario, pero hai máis. Outra é explicarlle ao consumidor a diferenza entre data de caducidade e consumo preferente, porque o 6% dos alimentos acaban no lixo antes de tempo. E precisamente é co obxectivo de facilitar a adquisición destas boas prácticas, lanzaremos unha iniciativa de elaboración de receitas de aproveitamento con cociñeiros de prestixio. Segundo os últimos datos, en España botaronse ao lixo máis de 1.300 millóns de kilos de comida e bebida, o que supón o 5% dos produtos que metemos na cesta da compra. Algúns dos mellores cociñeiros de España están hoxe en Camariñas, queren participar nunha iniciativa solidaria. Os chefs de Estrelas no Camiño fan a súa primeira parada en Camariñas. Están visitando y viendo lo que es una granja de engorde de Rodaballo. Pudieran disfrutar y explicar todo lo que pasa dentro de esta granja, desde que entra un alevín muy pequeñito de 15-20 gramos hasta que salen rodaballos que pueden ser de 3, 4 o más kilos. Estes cociñeiros con estrela Michelin que os visitan as instalacións exixen sempre a máxima calidade na materia prima para os seus restaurantes, como a que ofrecen os produtos galegos. En España, si algo tenemos, aparte de muchos cocineros y mucho talento, es materia prima, ¿no? Y gran parte de esa materia prima la tenemos aquí en Galicia. El producto gallego es un producto único en el mundo. Es el mejor marisco del mundo, el mejor producto del mundo. Y como cocinero me parece increíble. A visita rematou cunha degustación de produtos de Galicia Calidade no Faro de Cabo Vilano. Pola tarde será o evento solidario adicado este ano á Asociación Art for Dent. Algo máis lonxe, en Londres, o director de Turismo de Galicia promocionou as posibilidades da nosa comunidade como destino turístico no Reino Unido. O mercado británico foi o que máis creceu en Galicia o ano pasado cun aumento de máis de 130.000 turistas. Es el mejor de todos. Y somos fans desde hace muchísimos años, hombre. Ademais do Papa, hai outro visitante que reúne multitudes estes días en España. Bad Bunny, moita emoción nos concertos que está a ofrecer. Para moitos o artista é moito máis que un cantante. O fenómeno Bad Bunny leva xa varias semanas deixándose notar no noso país. Todo o mundo fala dos concertos do puertorriqueño en Barcelona e Madrid. Me hace mucha ilusión venir con ella porque todas las músicas que él va a cantar me recuerda a ella y me recuerda a todos esos momentos tan bonitos que hemos vivido. Todo el mundo dice que venir a ver a Bad Bunny en su show. Para mí, Bad Bunny al menos siempre ha sido mi artista favorito, pero recién es la primera vez que puedo en realidad ir a uno de sus conciertos, así que estoy muy emocionada. Para moitos é máis que un cantante, é o xeito de estar, de novo, na casa. Representa a los latinos en el mundo, las dos somos latinas, entonces nos gusta mucho su música. Benito Antonio vendeu as 600.000 entradas dos seus 12 concertos en menos de 24 horas, dúas delas, por certo, a princesa Leonor e a infanta Sofía. Iso foi xa hai case un ano, unha longa espera en que deu tempo, por exemplo, de personalizar as camisetas. Me gusta mucho la de la mudanza y la de Voy a llevarte pa' PR, por supuesto que llevo la camiseta de Voy a llevarte pa' PR. Ao artista latino e a súa famosa casiña aínda lle quedan 4 concertos no noso país dentro dunha xira que leva o fenómeno Bad Bunny dende a República Dominicana ata o Xapón. Comeza a semana con algunha chuvisca, nada importante, certo desta hora chove de forma intermitente en algunha comarca ao norte de Fisterra, nesas zonas do litoral, polo demais algunha nube, pero fíxese en Ourense, non vai chegar nin a chuvia e mesmo temos sol desta hora. É certo que as temperaturas están algo máis frescas se as comparamos coas de fin de semana, pero a partir de mañá notaremos a influencia do anticiclón. Contámoslo como sempre, todo despois dos deportes. Empezamos semana en compañía de Loli. Segunda semana do programa e temos ademais un chamamento. Atención, se tes menos de 50 anos, estás só e buscas compañía, este sillón verde pode ser desde logo o teu. A pregunta é, ocuparemos este sillón verde con alguén menor de 50 anos esta tarde? A resposta despois do tempo en compañía de Loli. Marchamos falando do panda vermello, non son familia dos osos, senón dos mustélidos, como os mapaches ou as donicelas. Vexan porque así nestas caixas chegaban ao zoolóxico de Taipei unha parella de pandas vermellos procedentes de Xangai. Con este adorable intercambio entre zoos, aí os teñen. Marchamos. Ata mañá.